O atracador que levaba un arma de fogo e que chegou a disparar foi detido. Ali continuamos. Contanos, Anxos. Dixéronnos que disparou e encanonou durante 10 minutos a un usuario da gasolineira. Estamos aquí con Enrique Cabaleiro, alcalde de Tui. Chamoume un axente da policía local informándome que había un incidente nesta gasolineira e que unha persoa armada tiña retida a un usuario da gasolineira e que había posto resistencia a hora de ser detido por membros da Guardia Civil e tamén da policía local. Como produto dese forcexeo, pois se ferira un Guardia Civil nunha man. Me alertan tamén de que había habido algún disparo e que finalmente o presunto atracador había sido reducido e xa está, pois, nestes momentos en dependencias da Garda Civil. Unha persoa en principio coñecida dentro dos ámbitos dos corpos e forzas de seguridade, veciño de Tui, tamén con antecedentes, con posibilidade de estar baixo ese efecto de haber consumido sustancias prohibidas.